A primeira xuventude de Ernesto Pérez Guerra, ese é o primeiro nome de Ernesto Guerra da Cal, comeza en 1928, en que acaba os seus estudos no Instituto Xeneral e Técnico de San Isidro, no bairro da Latina. Fes 2 anos de arquitectura da Universidade Central de Madrid. Abandonou a arquitectura para comezar os estudos de Filosofía e Letras con 4 cursos, obtendo a licenciatura en xuño de 1976 na recén constituída cidade universitaria. Ten 24 anos. Segundo Elsie Allen da Cal, Ernesto Guerra da Cal foi preso por militancia activa no movimento grevista estudantil que avalou a ditadura de Primo de Rivera nos anos 1928 e 1929. Ernesto Guerra da Cal ten 16 anos en maio de 1928, en que a Federación Universitaria Escolar, fundada por Esbert e o noso Emilio González López, convocou greve contra a Lei Callejo, ministro de Instrucción Pública, xunto con Calvo Sotelo, ministro de Facenda, e Sanxurxo como director da Guarda Civil. A dita lei permitía á Igrexa Católica outorgar títulos universitarios nos seus colexios privados. En 7 de marzo de 1929, a FUE torna a convocar greve contra a Lei Callejo. A represión foi brutal, tomando ao asalto a Policía e a Guardia Civil os edificios universitarios e mesmo o exército ocupar as facultades. Os confrontos duraran varios días. En día 14, a Policía prende nas súas moradas dirixentes da FUE, encarcerándoos no cárcere Modelo. En día 16, Afonso XIII asina decreto para arrestar estudantes mesmo con 16 ou 18 anos, caso de Ernesto Guerra da Cal. En setembro de 1929, a Lei Callejo foi derrogada. En 22 de xaneiro de 1930, a FUE moviliza o estudantado apoiada pelos sindicatos contra a dictadura en favor da República. En día 28, cae o dictador Primo de Rivera e os estudantes son excarcerados. O Ateneo madrileno, presidido por Asaña, con Ximénez da Súa, é un centro de actividade contra a monarquía. En 30 de xuño, toma pose do goberno o xeneral Dámaso Berenguer, que derroga o decreto que prohibía a bandeira galega. En 25 de xullo de 1930, Día da Patria, Ernesto Guerra da Cal e un grupo de galeguistas ixan a bandeira galega na varanda do edificio do Círculo das Artes en Lugo. Euxenio Montes, Xoán Carballeira, os irmãos Correia Caldeirón, os irmãos Outeiro, Luís Pimentel, Anxo Fole, Val e Gai e o pintor Arturo Souto, que pinta Ernesto Guerra da Cal no mural do dito edificio. En 14 de decembro de 1930 son fusilados Galán e García Hernández, os da sublevasón de Jaca. En 15, sublevasón do aeródromo de Cuatro Ventos. É o propio Ernesto Guerra da Cal que conta que nos fins de 1930 ele e o irmão Fernando foran presos no cárcere Modelo, onde permanecen cerca de 2 meses até a formación do goberno do almirante Aznar en 18 de febreiro de 1931. Tiña na altura 19 anos cumpridos en 19 de decembro de 1930. Conta como foi preso o seu amigo Emilio González López no medio de un confronto dos da FUE con os monárquicos armados en que Ernesto Guerra da Cal se bate pessoalmente con Apolinar Rato, da saga dos ladroes ascendentes de Rodrigo Rato, hoxe preso por roubar moito, que integrara Renovación Española e participou armado no golpe militar de Sanxurxo, saga con integrantes entusiasmados con o nazismo hileriano. En 25 de marzo de 1931, greve de estudantes contra Emilio Mola, director de Seguranza.
Os meses de xaneiro, febreiro e marzo son de grandes lutas do estudantado e non apenas para a derrocada da monarquía en favor da república. Posteriormente, Mola sería destituído e procesado. En 12 de abril de 1981, eleições municipais con triunfo republicano. En día 13, millares de manifestantes en Madrid e non apenas con vivas a república e morte á monarquía. A Guarda Civil de San Xurxo carga contra os manifestantes, dentre os quais Federico García Lorca. Ás 15 horas do día 14, a Porta do Sol madrilena cheia. Unha multidún proclama a República. Afonso XIII ordena disparar contra a multidón. O capitán que comanda a forza que guarda o Palacio da Gobernación négase, porque os soldados non obedecerían. Ás 18 horas chegan Maura e Largo Caballero e desde o Palacio da Gobernación proclaman a República e o goberno provisorio. Podemos imaginar o xoven de 19 anos, Ernesto Gardacal, a participar entusiasmado nestas mobilizações. En 28 de xuño de 1971, eleições para elaborar a Constitución con abafante triunfo republicano. No día anterior, en Compostela, perante o perreirado en luta, Alonso Ríos proclama a independencia da República da Galiza, abrasada a Portugal. Abrazo a Portugal sistematicamente censurado. En día 28 de xuño son eleitos pela Federación Republicana Galega, Orga-PSOE, 15 deputados dun total de 470, de entre eles Santiago Casares Quiroga, Antonio Vilar Ponte, Ramón Suárez Picallo, Emilio González López, Roberto Novoa Santos. Tamén son eleitos Castelao e Outeiro Pedrallo. Castelao é eleito polo Partido Galeguista da Pontevedra, criado en 1 de xuño de 1931. Castelao demostra neste facto unha grande asilidade política na defensa da Galiza. Outeiro Pedrallo é eleito pelo Partido Nacionalista Republicano de Ourense. Nen Castelao nen Outeiro Pedrallo foran eleitos polo Partido Galeguista. Este foi criado 6 meses depois, en 5 e 6 de decembro de 1931. Unha vez eleito deputado, Castelao, acompañado de Virxinia, visitan en Madrid a casa onde mora Ernesto Gardacal e a súa mai. Ernesto asiste regularmente á tertulia dos galeguistas que se reunían no Café Resina en Madrid. Nesa altura, Santiago Casares Quiroga abandona a defensa da autonomía da Galiza, o cual produz que algúns deputados do Orga pasen ao Partido Galeguista. Existe no Congreso Republicano o grupo Minoría Galega, en que se integraran Castelao e Outeiro Pedrallo. Son 6 meses de forte rebelión contra a Orga, cuxo desfecho é a creación do Partido Galeguista en decembro de 1971. Enrique Uxelai Dacal afirma o seu pai, Ernesto Guerra Dacal, posuir cartón de filiación no Partido Comunista de España desde o seu cuarto congreso realizado en Sevilla en 17 de marzo de 1982. Aventura está afiliado mesmo desde antes. Nese cuarto congreso do Partido Comunista de España, Benigno Álvarez, veterinario ourensano, negouse a falar español nas SOEs, utilizando o galego, a lingua dos seus representados. Dispuxera de un traductor portugués. Nese cuarto congreso fora acordado criar o Partido Comunista da Galiza. Coñecían os irmãos Ernesto e Fernando o Benigno Álvarez. Ese verán de 1932, Ernesto Guerra Dacal percorre de automóvil toda a costa atlántica da Galiza e detense en Ferrol para visitar os seus padriños Ernesto e Vitoria Eiras, segundo afirma Elsi Allen Dacal. En Compostela, áchase presente Ernesto Guerra Dacal na reunión do Galeusca en 25 de xullo de 1933. Na mañá dese día, 5.000 persoas perante a estatua de Rosalía de Castro nunha Compostela de 26.000 habitantes
aplauden os entusiasmados discursos de vascos, cataláes e galegos. Á tarde, reunidos no Salón do Seminario de Estudos Galegos, proclaman en documento escrito por Alexandre Bóveda únicamente en galego a necesidade da luta unida en favor da liberdade nacional das tres nações. Urxir Estatuto de Autonomía vasco e galego. A Cataluña tiñao desde setembro de 1972 e, por tanto, goberno e parlamento. República Federal, Grupo Galeusca no Parlamento Español, decreto de bilingüismo para a Galiza e Euskadi e o ingreso da Galiza na Sociedade das Nações. Menos de 2 meses depois, a Galiza é recoñecida como nación no Congreso das Minorías Nacionais celebrado en Berna en 16-18 de setembro. A caravana galeusca continúa o seu percurso iniciado en Compostela pela Galiza, Asturias, chega ao País Vasco, onde en 31 de xullo 30.000 persoas nun bilbo de 168.000 habitantes aclaman os discursos dos do Galeusca, Outeiro Pedraio dentre eles. Atravesan Aragón, onde há paludismo, e chegan en día 3 de agosto a Cataluña, que aclama a Galeusca até as 3 horas do día 12 de agosto con magnífico discurso de Castelao en Barcelona con Maciá presente. Álvaro das Casas ten un magnífico relatorio onde pormenoriza o percurso da caravana galeusa. Ernesto Guerra da Cal, nese verán de 1973, xunto con Blanco Amor, estivera convidado nas festas da Ortigueira e visitaran Santo André de Teixido, Cariño e o Cabo Ortegal. Pararan na aldea de Sismundi, que aparecerá no poema de García Lorca Cantiga do Menino da Tenda, un dos seus 6 poemas galegos. Non coñecemos a actividade política de Ernesto Guerra da Cal en Madrid, se a tiver. Embora os anos 1933-1936 foran de grande aumento da actividade fascista esporeada pelo triunfo de Hitler na Alemanha desde xaneiro de 1933. Invasón e anexación da Austria pela Alemanha en xullo dese ano, 1933. En novembro de 1933, eleixoes que inician o denominado Bienio Negro, Revolución de outubro de 1974. Companys proclama o Estado catalán da República Federal Española. Castelao é desterrado para Diouse. Eleixoes en 14 de febreiro de 1936 con triunfo da Fronte Popular. Referéndum do Estatuto de Autonomía da Galiza en 28 de xuño de 1986. Nese mes de xuño de 1986, Ernesto Guerra da Cal debe de realizar as probas pela escrutería a licenciatura de Filosofía e Letras na especialidade de Letras. Un mes depois da vitoria da Fronte Popular, en 26 de marzo de 1986, uníranse a Unión de Xuventudes Comunistas e a Federación de Xuventudes Socialistas para criar as Xuventudes Socialistas Unificadas. Coñécese a actividade de Ernesto Guerra da Cal como actor no grupo de teatro Anfístora, dirixido por Frederico García Lorca, que fez varias representacións en Madrid. Ao 5 de abril de 1973 representaran La Zapatera Prodigiosa. Ao 7 de xuño de 1974, Lilión. Aos 25 de xaneiro de 1975, Peribáñez e El Comendador do Caña, sempre con a presenza e o acompañamento de Frederico García Lorca, e mesmo con música, neste último caso, do lucense Val e Gai. Tamén traballou Ernesto Guerra da Cal como artista gráfico da Dirección Xeral de Saúde e con a empresa de dobraxes fílmicos Fono España, onde tamén traballaran Gustavo Durán, que terá altas responsabilidades no Exército Popular Republicano e como axente de intelixencia tamén no exilio. Alí coñeceu Buñuel, con quen traballou, e contribuiu con elementos de deseño para os cartaxes de Luis Quintanilla. Con os tres, coincidirá no exilio en Nova York. Aos 27 de decembro de 1976 son publicados en Compostela os 6 poemas galegos de Frederico García Lorca, nos que Ernesto Guerra da Cal colaborara. Pela editora Nós,
de Anxo Casal. 8 meses depois, en agosto de 1986, Lorca e Casal serán vítimas do xenocidio nazi franquista.